Amañado 19 de novembro de 1983, a traxedia chega a Gomesende, en Pol. Marcelino Ares, máis coñecido como Garabelo, mata a tiros 4 persoas. Eu daquela vivía na casa en San Martín. E por ali pasou un que traballaba na fábrica do leite e dixo, non sei que pasaron nos touxos, que había por ali moita xente. E dixeron que estaba ali teu irmão e o teu sobrinho, pero non me dixeron, non me dixo como os mataron. Ai, Dios, eu iba con as berzas no brazo, acordo-me como a voz. E dixen, ai, Dios mío, mataríamos. Se non, muller, non, pero ben que te levo a lú. E colheu-me no seu coche, levou-me a donde é. Eu fui para ali, e aquilo pareceu-me un desastre, como estaba aquilo. Porque un morto aquí, outro ali, outro no outro lado. Perdeu os papéis. Cando se dá conta, está no medio dunha eira rodeado de cadáveres coa escopeta na man. Non pode quedar ali. Marcelino volta á súa casa. Deixa a arma e marcha para Lugo. O primeiro que se lle pasa pola cabeza é entregarse, pero que pasará despois? Irá á cadea. Que lle vai a contar á policía? Ten que pensar como lles vai explicar o que sucedeu. Necesita tempo para ordenar as súas ideas. Cando consigue tranquilizarse, sigue o seu camiño cara a Lugo. Pero ao chegar ali, decide ir visitar un amigo. Necesita falar con alguén antes de entregarse á policía. Acabo de matar a 4 e non matei outro porque quedei sen cartuchos, coméntalle. O seu amigo anima-o a que se entregue á policía. Non ten outra saída. Marcelino chega á comisaría nervioso, seguro do que vai facer, sabendo que a súa vida vai cambiar a partir dese momento. Confesa que acaba de matar 4 persoas. Aínda que no seu recordo só aparece o momento no que dispara a primeira vítima. Nun primeiro momento non lembra máis nada. Que terá que contar o Garabelo? Que foi o que sucedeu para que acabase coa vida de 4 persoas? Toleou? Marcelino Ares, o Garabelo, e José Díaz Folgueira, coñecido como Maxistro, tiveran enfrontamentos por culpa da concentración parcelaria. A hora de repartir as fincas, a Marcelino tocáralle unha de José que tiña carballos e que este pretendía cortar antes de facelo cambio. Despois de varias disputas, parecía que chegaran a un acordo. José non cortaría os carballos da finca a cambio de que Marcelino lle dese uns bidueiros.
en principio él quería que aquel entorno no fuera para él, pero con una compensación adecuada, no iba a expoliar nada. Ese minifundio tremendo de Galicia, que hoy, ainda hoxe, a pesar de concentracións parcelarias e todo o que usted queira, sigue sendo así, ese nos fai ter moi moi presente sempre a idea de dominio, de donos sobre o que é noso. E eso defendémolo de unha maneira tremenda, non? E hubo xente que me dixo, é que si me fan a mí o que lle fixeron a él. Como dicindo, como disculpando a actitude del, claro, isto, como usted comprende, frente a catro árboles, verdad, que se pode chegar a unha situación como que se chegou, non é moi normal, pero o que sí é certo é que hai moita xente, ou había moita xente que pensaba así. Pero o 19 de novembro de 1983 rompeuse ese suposto acordo. José Díaz Folgueira sai pola mañá vencedo xunto co seu fillo e tres persoas máis disposto a levar os seus carballos. Marcelino vivía a menos de 300 metros do castro, a finca pola que discutiran. O son da motoserra alerta a Manuel, que traballaba na casa de Marcelino, e a xiña vai avisar ao seu xefe que aínda durme. Tano, están aí a talar os árboles. Non escoita o ruido. Marcelino érguese moi enfadado, disposto a parar a talla das árboles. O chegar ao terreo, pídelle explicacións ao maxistro, que se encara con el coa motoserra prendida. O garabelo vese acurralado e, pensando que o ían agredir, foxe cara á súa casa. Mentres intenta fuxir, golpéano cunha aixada e, dende lonxe, un tíralle unha machada que lle dá no ombreiro. O chegar á súa casa, colle a escopeta de caza e volve ao terreo presa dos nervios. Pero a escopeta non ametrenta o maxistro, que segue sen baixar a motoserra. Nese intre, o que parecía unha simple disputa, un pouco subida de ton, convértese nunha traxedia. O garabelo apreta o gatillo e dispáralle ao maxistro directamente no corazón. Fora de sí, segue disparando contra os bultos que o rodean. O seguinte en caer é Cándido Llanes, propietario do serradoiro, o que ían ir parar os carballos. Despois, dúas balas irán dirixidas a José Manuel Vila, cuñado do maxistro. A súa última vítima sería o fillo do maxistro, que morre mentres intentaba fuxir. Cinco balas para catro persoas. Unha traxedia na que a Marcelino non lle tremeu o pulso. Foi rápido e non o dubidou. Disparou a matar un cartucho tras outro. O maxistro finou cunha ferida penetrante de entrada e saída na rexión axilar. Cándido Llanes presentaba unha ferida na cavidade torácica con orificio de saída. José Manuel Vila apareceu tamén cunha ferida na cavidade torácica e fractura aberta do cóbado do brazo esquerdo. O fillo do maxistro, José Luis Díaz Vila, tiña feridas na rexión maxilar e fractura aberta de antebrazo dereito con rotura da articulación do cóbado, sen dúbida por intentar protexerse co brazo. Javier Llanes, fillo do dono do serradoiro, agora tócalle a él. É o seguinte: pensa nos seus dous fillos
e suplica o Gravelo que o deixe marchar. El marchouse e eu dixo, ai, creo que me dixo, avisa ao médico, chama ao médico de ambulancia. Eu marcheime hacia as casas correndo e non recordo outra cosa, e ele marchou para arriba. A min non intentou nin dispararme nin nada, pero naquel momento que despois comentouse de que non tiña tiro nin que non tiña, eso era igual, porque naquel momento eu estaba totalmente atontado de todo. Se me dá un golpe e mata a mí mesmo, se quixera matarme, mataba ali. E así é. Javier sai correndo sen creer aínda todo o que acaba de suceder. Nese intre, o Gravelo decátase do que acaba de suceder. Hai 4 homes mortos no chan. Acaba de matar 4 persoas e todo por unhas árbores. Ten que entregarse. Aquel día perdeu totalmente a... Porque ele decía logo na reconstrucción, me parece que foi na reconstrucción, que mataría a súa mãe, está estando ali, porque perdeu o sentido da... solamente vía chispas e niebla, eu decía, ¿no? Entonces foi, claro, el, en fin, el perdeu totalmente o control. Marcelino Ares, o Garabelo, foi condenado a 56 anos de prisión polo homicidio de 4 persoas, aplicándoselle o atenuante de arrepentimento espontáneo. Con pouco máis de 13 anos de condena cumpridos, saía do cárcere. Morreu en 2005.